As folgas de facultativos provocaron a suspensión de máis de 188.600 actos médicos. O goberno galego apela a responsabilidade para acabar cos paros dos médicos. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, acompañado do xerente do Servizo Galego de Saúde, José Ramón Parada, e do director xeral da Asistencia Sanitaria do Sergas, Alfredo Silva, mantiveron unha reunión telemática cos xerentes das áreas sanitarias, xuntanza impulsada para avaliar o impacto da folga nacional contra a reforma do Estatuto Marco promovida polo Goberno Central e da folga indefinida de facultativos en atención primaria. O responsable do departamento fixo un chamamento á ministra da rama, Mónica García, e ao persoal sanitario para abrir o diálogo e frear estes paros. Gómez Camaño apuntou que dende o inicio en decembro das protestas suspendéronse 188.645 actos médicos. A incidencia de hoxe é moi similar a la de onte, non? Unha incidencia global da 18%, no? Máxima en área sanitaria de Vigo e mínima na área sanitaria de Ferrol. En relación á primaria temos un 5%, no? É máis ou menos, tamén parecida a la de onte, con máxima incidencia tamén en Vigo, na área sanitaria de Vigo e unha menor incidencia ou mínima incidencia na área de Ourense. No relativo ás comarcais, a máxima incidencia da folga registrouse no Hospital do Sanlés. Mínima en Hospital de C. En hospitais está máis ou menos nun 24%, no? Global 18%. No? O impacto da folga en relación ás consultas suspendidas onte en atención primaria é cerca de 4.500. No? E se temos en conta todo o impacto, no? En todos os actos asistenciais feitos polo Servizo Galego de Saúde desde o inicio das folgas no mes de diciembre, ascende a que son 188.645 actos médicos suspendidos entre consultas de primaria, consultas de atención especializada, cirurxías e probas complementarias. A Consellería de Sanidade comprometeuse cos sindicatos da mesa sectorial a abordar incrementos retributivos para persoal de urxencias hospitalarias e de puntos de atención continuada, e tamén a debater melloras para adaptar os tempos e o número de consultas de atención primaria e reforzar o papel da xefatura do servizo dos centros de saúde.